Realmente os mentores, realmente o que facemos os mentores somos guías que realmente temos experiencias nun campo. Entonces, en este caso, como empresarios, pois o que axudamos a outros empresarios ou a veces a emprendedores no campo profesional, ca nosa experiencia, a levar os seus proxectos nas dificultades que teñan. Alberto Ferreiro coordina en Chantada un proxecto de mentoring grupal o que xa se anotaron alrededor duns 20 comerciantes e empresarios de Chantada. Na noite de onte comezaba a primeira sesión dun proxecto da Asociación de Comerciantes e Empresarios en colaboración con este asesor. Nos chamamos de Reimpulse Chantada e, bueno, podemoslo catalogar como unhas xornadas que se van facer cada 15 días. E, bueno, nelas vamos tratar pois, os temas comuns que nos encontramos pois, todos os empresarios e que moitas veces pois, non sabemos resolver e son dudas pois, que outra xente igual xa pasou e que nos pode axudar, ou mesmo Alberto Ferreiro, que é o mentor destas xornadas, pois, vai nos guiar un pouco por todos estes derroteiros. A xente pois, se faga un pouco a idea do que vai ser este tipo de reunións, que lle perda un pouco o medo a falar das cousas que nos pasan, que é normal e nos pasan a todos. Bueno, e eu gustaríame animar a todo o mundo que acudira porque eu penso que vai ser moi positivo para todos. Este proxecto surdiu a raíz das conferencias que demos o ano pasado de Reimpulse Mentoring, que demos aquí tanto para emprendedores, autónomos e pymes. Entonces, na última, sobre todo, das conferencias que di, pois falilles dun concepto que a verdade que é bastante novo, que é o de Mastermind, onde na cal os empresarios xuntámonos para compartir proxectos e axudámonos entre nós. É un proxecto piloto que se saiba, sí que vai para emprendedores, pero para empresarios non. Entón, sei que despois que buscando, hai un proxecto en Irlanda moi parecido a este, pero aquí, nin en Galicia nin en España, hai. Entón, é un proxecto piloto no cal a finalidade é, sobre todo, que os empresarios, pois, sobre todo, cambien a súa maneira de pensar e que eles pasen, por así decirlo, pasen a outro nivel as súas empresas e con elas pois crear marca Chantada e, bueno, levalo a Chantada e poder levalo a outros sitios. Falar das preocupacións, dúbidas ou aspectos en común do empresariado local, pero tamén das cuestións en concreto que poida suscitar cada empresa ou particular. Este colectivo, esta asociación de empresarios e de comerciantes aglutina a sectores moi diversos. É doado levar a cabo ese obxectivo de xerar pois, unha marca común, traballando con distintos niveis de, digamos, con distintos sectores por un lado e por outro lado con distintos niveis de empresa, non? Bueno, ese é o gran reto que enfrentamos, eso, por así decirlo, desde que xurdiu a idea, foi realmente a miña preocupación por como aglutinar todo isto. A idea, o concepto que nace, sobre todo aquí, é que consigue que a xente se xunte. Aquí os galegos, a historia que temos é que normalmente as nosas somos moi dados a batallar por separado, entonces aquí o que queremos é que de aquí xurda algo de que bueno, no compartir xurda algo moito máis grande. Hai un concepto moi famoso que é o famoso win-win, que realmente a suma das partes individuais fan normalmente algo moito máis grande. Entonces, cada quincena será o espazo do Telecentro, o lugar para a posta en común e a aprendizaxe para os pequenos e medianos empresarios asociados que decidiron implicarse en beneficio propio e tamén social. Son os propios participantes os que marcarán a temática de cada sesión en función das súas inquedanzas. Son temas pois, do tipo de canto tempo lle queres dedicar pois, ao teu negocio, canto che gustaría facturar no teu negocio, plantearse unha serie de obxectivos e despois intentar, con unha serie de pautas que nos van ir dando, pois, intentar chegar a eles. Ter un pouco claro o que queremos. Non vai ter ningún custe para ningún deles, asumímolo dende a asociación, porque, bueno, eu que dicía, considero que é unha cousa primordial ter aquí este asesoramento para estas cousas que a nadie nos enseñaron a ser empresarios e, bueno, necesitamos a veces, pois, bueno, unhas guías para poder desenrolar a nosa vida.